Barbanza Pichamput acolle este domingo o Campeonato de Galicia Interclubes Absoluto e Feminino, unha das citas destacadas do calendario autonómico do golf. Este domingo 15 de marzo, as instalacións de Barbanza Pichamput serán escenario do Campeonato de Galicia Interclubes Absoluto e Feminino de Pichamput, unha cita que reunirá xogadores e xogadoras de distintos clubs da comunidade. A competición comezará a partir das 10 da mañá, con saídas polo T do Burato 1 e seguindo unha orde estrita de handicap de maior a menor. No torneo poderán participar ata 144 xogadores e xogadoras afeccionadas con licenza en vigor e cun handicap mundial igual ou inferior a 34. A proba disputarase baixo a modalidade de 18 buratos stroke play, tanto en categoría scratch como en handicap. Para establecer a clasificación por clubs, sumaránse os 5 mellores resultados scratch e os 5 mellores resultados handicap de cada equipo. Ademais, haberá tamén clasificación feminina interclubes sempre que participen polo menos 2 clubs con 3 xogadoras cada un. Neste caso, contabilizaránse os 3 mellores resultados scratch e os 3 mellores resultados handicap de cada equipo. O prazo de inscripción finalizou hoxe, polo que xa está todo preparado para unha xornada de competición que reunirá a xogadores e xogadoras de distintos clubs de Galicia.